A pesar de que todas as persoas deberíamos ter as mesmas oportunidades ao nacer, isto non é así en ningún lugar do mundo. Por exemplo, tanto na India como no noso país, hai persoas que xa sexa pola cor da súa pel, polo seu xénero, polas súas crenzas religiosas, orixe, etnia, ideoloxía política, por ser considerada diferente, son tratadas peor que ao resto das persoas. É moi importante que nos deamos conta disto para poder mudalo. Oístes algunha vez a frase "a unión fai a forza"? Seguro que sí, pois agora engadimos unha palabra que quizáis non coñecedes. Sangam, que significa Comunidade en Telugu, e é o nome das asociacións de mulleres que impulsamos desde a Fundación Vicente Ferrer. Os Sangams son grupos de apoio onde as mulleres falan abertamente dos seus problemas e buscan soluciones de forma conxunta. Alí as mulleres poden acceder a diñeiro que lles permita ter un pequeno negocio e ter un salario. Así loitamos para que homes e mulleres teñan as mesmas oportunidades. Tamén as persoas con discapacidades se unen nos Vicalangulas Sangams para defender os seus dereitos e ter as mesmas oportunidades que o resto das persoas. Moitas veces, por ter unha discapacidade, sofren a discriminación do resto da sociedade e ás veces mesmo da súa propia familia.